o traballo feito pola mesa e agradecer antes de nada ás compañeiras e compañeiros que colaboraron na anterior executiva participando activamente nunha labor coordinada e darlle grazas a todos e tamén grazas aos compañeros e compañeiras que aceptaron o encargo de participar nesta nova andaina, unha nova andaina que sabemos que vai a ser dura en dous campos, no campo interno da CIGA, no que vai a ser o propio traballo que como CIGA, organización, xa varias intervencións hubo previas da necesidade que temos como central sindical de organizarnos máis e mellor. Dicíndonos as cousas á cara, a crítica ten que ser unha crítica constructiva sempre para que o que se entenda que se fai de forma incorrecta asumilo, corregilo e melloralo. Entón, vamos a ter que traballar moi duramente para facer fronte a todos os ataques que van a continuar por parte do capital. Antes había alguna mención que facía mención o papel que os sindicatos estatais, como son os UGT, fan a unha política de pactos, a unha política de mesa, de diálogo. A nosa acción sindical ten que ir, vai e seguirá indo sempre por unha acción moito máis directa, unha acción sindical de defensa dos compañeiras e dos compañeiras e dos compañeros, e é por iso por o que precisamos mellorar non só na participación dos delegados, dos cuadros internos, sino que temos que ser exigentes con delegados e delegadas na vida do diario do sindicato. Temos que formar cadros sindicais, temos que os comités darles todavía máis peso, temos que incorporarlos ás estruturas das centrais sindicais. Nas empresas temos que organizar aínda máis, organizar para avanzar na conquista de dereitos e de calidade de vida, e temos que crear onde non haxa, e mellorar e reforzar o papel da sección sindical nas que eran as empresas nas que teñamos afiliación. Adquirimos o grado de conciencia política ou sindical, como tendes vos ou como ten outra xente, temos a obligación de traballar para que iso sea unha realidade. E por iso estades aquí os representantes sindicais, estades aquí os mellores, os máis preocupados pola sociedade, porque a sociedade se move porque hai xente que a move. Eso chamase militancia sindical, militancia política, militancia nacionalista, non? Pois eu estou encantado de estar con todos vos, porque sodes dos vos e xenerosos da boa xente, non? De Pontevedra, da súa comarca, contamos co vosso traballo para conseguir, pois, unha Galicia mellor, liberada, sin explotación, máis xusta, e, en definitiva, unha tontería, pero para que seamos todos máis felices. Vale, moitas grazas. A finales da época dos 70 e a primeiros dos 80, os compañeros e compañeiras que despois vamos a nombrar e queremos que suban aquí arriba, foron quen de asentar os cementos do proxecto sindical nacionalista de clase con se somos. Fixeron en condicións moi adversas, pero coa determinación de que era necesaria a autoorganización. E dotarnos dunha ferramenta para a nosa liberación nacional e social. É de xustiza dicir que toda esta xeración de compañeros e compañeras e moitos outros que posteriormente tomaron o relevo, inda que algúns deses, os que vamos a nombrar, algúns e algúnas están aínda en activo, empezaron moi novo, fixeron todo sacrificando a súa vida, o tempo, coas súas fillas, cos seus fillos, coa súa parella, deixando moitos cartos no empeño e tamén sacrificando algúns deles a súa liberdade. Temos que defender o día a día nas nosas empresas, nas nosas fábricas e pelear. Por tanto, a xente que é a xeración que hoxe, moitas delas están na etapa da xubilación, e algúns xa estamos xubilados, hai que reconocer que ese mérito, porque cando Comisións UGT, que eran referentes sindicalistas, nos 80, 70 e pico, 80, eran mayoritariamente eles a representación do mundo do traballo aquí, e o que era o servo da CIGA era unha cousinha moi pequeniña. Éramos 4 gatos. Porque vou ter ideas, pero hai que ter equipo, ejército, para que os leve a práctica. E o que nos falta ahora, e os medos que hai, é que realmente non teñamos ese equipo, ese exército, de delegados, de membros do comité de empresa, de liberados nas federacións, etc., que seña capaz. Por lo tanto, eu de toda maneira, sou optimista, ánimo,
En nombre deles agradecidos por este recordatorio y adiante Pacica. Muchas gracias. Mesma función que deben desempeñar as reunións deliberadas. Temos todos nós, todas nós, temos que comprendernos que a CIGA, a función é ser unha ferramenta, ferramenta que está ao servizo da clase trabajadora galega, ao servizo de Galiza, e, polo tanto, a nos obriga a mellorar nos mesmos e a nosa organización para cumprir a súa función. Vou a ser breve nesta última parte, porque asumo e comprendo perfectamente as queras palabras que os compañeros foron previamente dando no papel de organización de a preocupación e asumimos en eso, pero con un sentimento de seriedade no sentido de que sabemos que vai haber nos próximos anos, que vai haber problemas que van a ser moi duros. Hai unha realidade que varias veces fixemos un acto de homenaxe a todo un grupo de compañeros que formaron, que fundaron o sindicato, que ayudaron a Carrancara. Evidentemente, esto é unha organización que vai pasando tempo, as personas van cambiando, o que non podemos permitir, e temos que loitar todos, e espero que, si temos que levar un zasca o levemos, temos que seguir loitando, como se fixo hasta ahora, na defensa de Galiza, sobre todo. ¡Viva CIGA! ¡Viva Casa Obreira Galega!